Ouros para Puebla e Cabo no Nacional de Traiñeiriñas. Os representantes da comarca proclamáronse campións de España en xuvenil feminino e cadete masculino. As augas que bañan o porto da Pobra do Caramiñal encheronse de embarcacións que participaron no Campeonato de España de Traiñeiriñas, unha cita que contou cun gran seguimento e que deixou novos éxitos no remo do Barbanza. Cabo da Cruz e Puebla subíronse ao máis alto do podio nas categorías xuvenil femenina e cadete masculino, dous ouros moi celebrados por todo o municipio. Ademais, o Náutico de Boiro firmou un meritorio cuarto posto no cadete feminino. A fin de semana contou con numerosas regatas e cun alto nivel de todos os participantes nesta cita na que unha vez máis o Club Remo Puebla foi organizador. A competición está indo con absoluta normalidade. A verdade é que temos bastante controlado o tema de facer estes eventos, entonces o tempo está nos acompañando e bueno, vai sobre o esperado. Deportivamente, bueno, os clubs vascos viñeron moi fuertes, a verdade que meterse en todas as finais que disputaron, vale. Entonces os clubes gallegos este ano están nos costando chegar ás finales, pero bueno, de feito creo que, se non me equivoco, hai o doble de clubes vascos nas finales que gallegos. Aínda así, os galegos e do Barbanza deixaron a súa pegada. Grazas a este campeonato nacional, centenares de persoas chegadas de diferentes puntos de Galicia e do País Vasco encheron a Pobra. Dá ambiente ao pueblo, dá ambiente, bueno, a hostelería, aos hotéis e demais, vale. Entonces tamén é bonito dar colorido ao pueblo, non? Ver a xente pola calle cas camisetas dos seus clubs, bueno, pois sean galegos, sean vascos, ver xente polo pueblo sempre anima moitísimo. No cadete feminino dominaron a proba Tolosaldea, Zumaia e Isunza, co cuarto posto do Náutico de Boiro. Na masculina, Puebla firmou unha gran regata para proclamarse campeón de España por diante de Camargo e Deusto. Cabo da Cruz non deu opcións no xuvenil feminino e impúxose a Cochape e Isunza, mentres que no masculino as embarcacións vascas foron as mellores. Nas absolutas non houbo representación barbanzá, pero si galega, e Chapela firmou 2 terceiros postos. Cabo e Puebla remataron o campeonato nacional no terceiro posto da xeral ou están empatados cun ouro. O presidente do club de remo local destacou o traballo que se leva realizando cos remeiros dende xaneiro, cando as lapas calcinaron a súa sede. Traballo desenvolvido ao longo de todo o ano do que están a obter agora grandes resultados. Destacou tamén a gran canteira que hai na comarca e fixo un chamamento a seguir apostando por esta disciplina. Representantes do goberno local, da corporación municipal e da Xunta asistiron a este campeonato de España de Traiñeiriñas que se celebrou esta fin de semana na Pobra.